Continuamos con a penúltima da sesión do curso de toponimia e esta tarde temos a Luis Bará que nos vai a falar de proxectos de aplicación da toponimia no patrimonio. Seguro que todos conocedes a Luis Bará, pero Luis Bará naceu en Vilaboa no ano 1965, é licenciado en Filoloxía Hispánica e Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago e exerceu a docencia dende o ano 1988 como profesor de Lingua e Literatura Galega. Publicou, xunto con Manuel Lourenzo González, 4 libros de didáctica da lingua. Dende o ano 1999 estivo en situación de excedencia para desempeñar o cargo de Conselleiro de Cultura en Pontevedra, etapa na que impulsou diversas iniciativas relacionadas coa recuperación da memoria histórica e a dinamización cultural do Concello. No ano 2000 recibiu o premio Voces de Pontevedra no apartado de Cultura por la programación do ano Castelao e en 2004 a Federación de Libreiros de Galicia concédelle a Consellería de Cultura de Pontevedra o premio Irmandade do Libro no apartado de institucións polo labor de fomento do libro da lectura. O mesmo departamento recibiu o Premio da Crítica de Galicia no apartado de música pola programación do 2004 Ano da Música, centenario do disco galego 1904-2004. Entre as características da súa xestión a fronte da Consellería de Cultura nesta primeira etapa cabe destacar o carácter aberto e participativo, procurando a implicación activa da cidadanía e das entidades sociais, a elevada participación social na organización e desenvolvemento de iniciativas como o Ano da Música, o Salón do Libro Infantil e Juvenil, a Feira Franca ou a creación da rede de entidades amiguas da lingua real. Son exemplos de vontade de integrar a cidadanía e o movimento asociativo de Pontevedra nun proxecto colectivo que ao longo deses 6 anos, nesta primeira etapa, acadou un nivel elevado de maduración e que afortunadamente agora continúa nunha segunda etapa. Tivo un paréntesis non menos fructífero como director xeral de creación e difusión cultural, como todos sabedes. No ano 2005 pasou a desempeñar ese cargo, co cal o noso país puxo a cultura galega no mundo e o mundo do libro, da música, do teatro e do audiovisual tiveron na etapa na que Luis foi director xeral de difusión cultural programas e momentos moi interesantes que por desgraza agora desapareceron. O Salón do Libro Infantil e Juvenil en Pontevedra é unha mostra de algún dos programas moi exitosos que Luis levou a cabo e que ainda se sigue levando a cabo, e agora nesta outra etapa sigue sendo concelleiro de área de mobilidade e patrimonio histórico. Organiza xunto coas asociacións de veciños e con todas as entidades de Pontevedra un montón de programas que nos vai explicar agora algunha cousa desas. Fixo un programa que se chamaban Camiñadas pola Historia, na que o Instituto de Estudios Miñoranos tamén participou, trouxo os veciños de Pontevedra aquí ao Valmiñor a ver algunhas cousas que facíamos aquí en Dullén. Coas asociacións de veciños de Pontevedra está facendo unha grande labor. Como temos pouco tempo, porque andamos escasiños, temos que acabar hoxe cedo, porque ás 8:30 estades todos convidados a un evento musical que tedes por aí, que temos aquí no auditorio de Gondomar, organizado polo Instituto de Estudios Miñoranos. Vamos a dar paso xa a Luis Bará. Bueno, boa tarde. Eu, como non sou do Valmiñor, teño que quitar o micro, non? Aquí teño unha voz poderosa, escoitas. Bueno, así vedesme mellor, supoño, non? Bueno, non sou do Valmiñor, teño que decirlo. Non sou especialista en toponimia. Son político, non? Como político, pois, bueno, como dixo aquí Silverte, tive unha relación máis coa área de difusión cultural, podemos decir, que coa área de patrimonio. Agora, recentemente, pois,
teño máis responsabilidades en relación co patrimonio cultural, co patrimonio histórico. Pero ben, como político, eu entendo a política como o traballo coas ideas, o traballo cos valores, ou polos valores, e o traballo tamén coas emocións, non? E tal vez esta última parte sexa a máis gratificante, a máis satisfactoria da política, non? A mí preguntábame outro día que momento destacaría da miña actividade política. Sen dúbida ninguna, pois escollería o día en que en Pontevedra se lle entregou a medalla de ouro da cidade e o título de fillo adoptivo con carácter póstumo a Alexandre Bóveda, non? Que se lle entregou a súa viúva o 11 de decembro de 1999. Falando desta mesma cuestión, moitas veces valóranse o éxito das programacións culturais por o número de participantes, non? Enténdese moito a facer balances cuantitativos, é algo que critico, non? Claramente, porque ademais iso non leva a ningún lado, non? Superar récords de asistencia pois non significa nada. Ademais que chega un momento que xa non se superan récords e as programacións a veces tenden a ir en retroceso, non? A mí gustaría, por exemplo, valorar algunhas programacións, sobre todo as que facemos dirixidas ao público máis novo, público infantil, esas programacións que se chaman dirixidas ao público familiar, que é un concepto realmente tamén un pouco equívoco, pois, por exemplo, polo número de sorrisos, non? Ou a veces polo número de babas tamén. Aquel día, o día 11 de decembro de 1999, aseguro que chorou moita xente, non? Entón, eran babas de orgullo e de dignidade para moitas persoas, entre elas para a viúva de Alexandre Bóveda, que estaba ali presente, non? Por lo tanto, eso ten que ver un pouco coa exposición que vou facer hoxe, porque iso ten consecuencias, non? A hora de exercer ese compromiso político. E vou empezar facendo un pouco de historia con esta imaxe, que é unha imaxe coa que me gustaría de traballar, bueno, que pensasedes nela, porque imos volver a falar despois nela, que pensasedes tres cousas de cando esta imaxe, aproximadamente, de onde é que estaban facendo aquí estas persoas, que son, como se ve, todos homes, de algún cura. Bueno, algúns son coñecidos, pero bueno, despois facemos unhas preguntas, a ver se vos fixaros ver na foto, a ver se identificastes alguén. Ben, a primeira reflexión que me gustaría facer é sobre o patrimonio, sobre o concepto de patrimonio, e sobre a necesidade de actualizar, revisar e poñer ao día o concepto de patrimonio, non? O concepto máis convencional de patrimonio. A primeira cuestión para mí fundamental é que non se pode facer unha división clara entre patrimonio cultural e natural, que son dúas realidades complementarias e directamente e íntimamente relacionadas. E, por lo tanto, estas distincións e clasificacións eu creo que hai que superalas. E cando se fala de patrimonio cultural, necesariamente temos que remitirnos ao contexto tamén do espazo natural no que está inmerso ese patrimonio. E o patrimonio non se pode considerar só os elementos, as pezas que están nos museos, e que están sacralizadas, e que están case reverenciadas. Iso xa foi cambiando afortunadamente nas últimas décadas, grazas tamén a legislación e normativa de carácter internacional. Neste sentido, a UNESCO foi marcando un pouco un camiño, non? Que seguiron outras institucións, e unha evolución positiva neste sentido. Tamén o patrimonio, desde logo, como consecuencia disto, en relación co territorio e como unha serie de recursos que teñen unha evolución no tempo. En este sentido, parece tamén necesario mirar o patrimonio como elementos do pasado, pero sobre todo entenderlos como elementos e recursos do presente, sobre todo de cara ao futuro, e tendo en conta o papel que poden cumprir na dinamización da sociedade. Bueno, aí hai unha serie de aspectos do patrimonio, neste caso refirmo ao patrimonio cultural, digamos, divisións ou complementacións. Aí aparte tamén a lingua e faixe unha referencia a toponimia, e despois volverei a referirme a esta cuestión. A terceira pata deste plantexamento, que me parece fundamental e que ten moita relación co anterior, é a relación do patrimonio coa sociedade. É fundamental
que a sociedade participe na recuperación, na conservación, na protección, na dinamización, no uso do patrimonio, senón non ten sentido actuar nel, que podemos restaurar e inventariar e clasificar 100 castros ou 20 xacementos, pero se non hai unha participación da sociedade en todo ese proceso, pois non serve para nada, serve para pouco, serve para algo, porque é mellor iso que non ter nada feito, pero en todo caso é só unha parte do proceso, non? É fundamental para min traballar o concepto de educación patrimonial que está sendo defendido nos últimos tempos desde o ámbito institucional, universitario e tamén desde o ámbito da dinamización sociocultural, é entender o patrimonio como unha ferramenta para o desenvolvemento local e tamén para o uso e disfrute da cidadanía. Son dous aspectos fundamentais tamén. Ben, voume referir tamén brevemente ás distincións que se fan entre o patrimonio cultural entre patrimonio material e inmaterial. Ben, aí hai unha clasificación que, bueno, xa moi coñecida e non me vou parar nela. Voume referir un pouco máis ao patrimonio inmaterial porque estamos de acordo que é o patrimonio máis esquecido, non? Máis maltratado, incluso que moitas veces ni siquiera se considera patrimonio, como é o caso da propia toponimia, non? Por lo tanto, eu creo que é onde hai que facer máis esforzos neste momento é concentrar todas as enerxías na súa promoción, protección, defensa e salvagarda. Neste sentido, bueno, faise aí unha referencia ás decisións promovidas pola UNESCO en relación con esta materia, que foron fundamentalmente impulsadas desde o Quebec, desde Francia, tamén algunos países sudamericanos son pioneiros e líderes, podemos decir, neste traballo, non? Aí faise unha definición, aparece unha definición desta convención da UNESCO do que se debe entender por patrimonio inmaterial, unha definición que en todo caso non é moi clara, e despois están todos estes mecanismos que foi establecendo a UNESCO para a promoción e a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial, as listas do patrimonio cultural inmaterial, todos os mestres, os tesouros vivos, as vivas en perigo de extinción e todas estas cuestións que, bueno, podríamos tocar, pero non ven moi a contos. En Galiza, no ámbito do patrimonio inmaterial, tendo en conta que desde a Consellería de Cultura non había ningún tipo de atención ni na estrutura administrativa ni nos programas de traballo a esta cuestión, optamos por unha alternativa no momento que estaba todo aquel proceso da candidatura das tradicións galego-portuguesas, tradicións orais galego-portuguesas para ser declaradas patrimonio oral e material, obras mestras do patrimonio oral e material da UNESCO, que foi un proceso fallido, non? Por unha serie de razóns que podría explicar aquí, pero non vou pararme niso, non? En todo caso, optamos por unha decisión, que en parte tamén foi unha decisión, polo menos non totalmente satisfactoria, que foi encargarlle á universidade un traballo, mediante un convenio, coas tres universidades, pero dirixida por a Universidade de Vigo, para o proxecto Ronser, que foi a denominación que se lle dou a un plan de salvagarda e posta en valor do patrimonio cultural e material de Galiza. Iso fíxose, curiosamente, contradictoriamente, desde a Dirección Xeral de Difusión Cultural e non desde a Dirección Xeral de Patrimonio, porque teño que decirlo que hai unha refracción, podemos dicir, por parte dos arqueólogos e tamén do xeral das estruturas administrativas da Dirección Xeral de Patrimonio de calquera signo, incluído o signo do un signo, do BNG, naquele momento, a tratar esta cuestión como algo, digamos, con entidade suficiente. É dicir, que se optou por esta solución intermedia que quedou a medio camiño, como outros moitos proxectos, e en todo caso, fixe un traballo que está aí, que está publicado ese plan, un documento que é accesible na rede, por se alguén interesa, e que marca eses 5 ámbitos de traballo, que son os que establece por outra parte a UNESCO nos seus documentos de referencia, non? Aquí non aparece expresamente tampouco a toponimia como unha parte do patrimonio oral e inmaterial, ya que se podría entender como parte de algún destes apartados que están aquí. En todo caso, como conclusión desta parte respecto da legislación nesta materia, podemos decir que hai unha clarísima xerarquización no patrimonio, hai unha absoluta primacía da arqueoloxía e da arquitectura. Iso non quere decir que a arqueoloxía e a arquitectura estean ben tratadas pola administración, eses ámbitos, eses bens, e hai unha completa subordinación do que se pode chamar patrimonio etnográfico ou que outros autores deciden chamar etnolóxico ou antropolóxico incluso, non? En este sentido,
se alguén interesa esta materia, recomendaría un artigo de Martinares, que é unha crítica á Lei do Patrimonio Cultural de Galiza neste aspecto, non? Titúlase, está en castelán, o patrimonio etnográfico inmaterial na Lei do Patrimonio de Galicia, algunhas notas críticas. Fai aí unha análise moi pormenorizada do tratamento de minusvaloración e discriminatorio que podemos decir que ten esta materia. En xeral, podemos falar dunha ausencia do inmaterial en xeral na legislación, en nos sucesivos decretos que desenvolven a legislación e, por suposto, a exclusión absoluta da toponimia dentro do ámbito do patrimonio cultural, patrimonio histórico. Por lo tanto, como conclusión, poderíamos resumir todo isto con unha necesidade de actualizar, de poñer ao día a legislación de toda a normativa existente e a necesidade, por lo tanto, de incluir o patrimonio inmaterial, expresamente a toponimia, como un subsistema da lingua que temos características, bueno, que xa vos foron contando aquí, que, por lo tanto, precisa dese recoñecemento xurídico e tamén das políticas que faga a administración en xeral. Ben, hai algúns exemplos de outras legislacións, aquí poño o caso canario, pero hai en España, por suposto no mundo, no Brasil, en outros países, exemplos, eu creo que moi positivos, que se podrían tomar como referencia. O caso do Brasil é especialmente, eu creo que destacado. En todo caso, na legislación de Canarias, que é un pouco posterior á galega, hai un recoñecemento expreso noutras tamén, no ámbito estatal, da toponimia, aí mesturada un pouco coa guía de rúas, non? Fala de tradicional. En todo caso, hai por lo menos unha mención, un recoñecemento que é insuficiente, pero un paso, por lo menos, interesante nesta materia, non? E agora pasaríamos a unha segunda parte da exposición, que é a explicación dun proxecto que estamos desenvolvendo en Pontevedra, no Concello, desde a área de patrimonio histórico, alrededor do patrimonio nunha parroquia pontevedresa. Escollemos unha parroquia, concretamente a parroquia de Salcedo, primeiro, por delimitar un ámbito abarcable, territorial e patrimonial abarcable, unha parroquia moi próxima ao casco urbano, pero case totalmente rural, cunha dinámica social moi interesante, e desde logo cun conxunto de recursos patrimoniais, tanto culturais como naturais, pois excelente, non? E, polo tanto, estamos traballando neste proceso, insisto no de proceso, porque tamén convenía, cando utilizamos a terminoloxía, a mí polo menos gustame insistir nestas cuestións, porque poderíamos falar do secuestro, non? E da perversión, da linguaxe, non? Nos últimos tempos, e do abuso, da prostitución, non sei como chamarte, das palabras e da semántica das palabras. Eu creo que falaba alguén de crear unha especie de hospital, algo así, de restauración semántica das palabras, de todas estas palabras que están, non sei. Ocúrreseme, por exemplo, a palabra sustentable, non? Ou mesmo a palabra democracia, non? Está tan prostituída, non? E tan maltratada que habría que poñer, eu creo que habría que retirar do uso algunhas palabras, restauradas, darlle o sentido pleno que deben ter, e despois que algunhas persoas as puidesen utilizar. Bueno, agora está falando da transparencia, que habría que aplicarlo tamén a este tipo de palabras. Ben, en todo caso, Salcedo ten outro elemento a maiores único, que non ten ninguna parroquia galega, que é este. É este. De ninguna parroquia galega dixo isto castelao, nen siquiera dunha parroquia do Valmiñor. Bueno, non sei se estáis metendo aí zonas perigosas, pero bueno. Ben, o meu Pontevedra, que é unha especie de testamento emocional, sentimental de Castelao, que dirixe ao centro pontevedrés de Buenos Aires, cando chega ali, onde di expresamente que el quere volver a Pontevedra, ser enterrado en Pontevedra, e fala dun lugar especial nesta parroquia pontevedresa que está por detrás da igrexa de Salcedo, nun lugar que hoxe descubrimos que é un castro, non? E ali arriba desas pedras, dese valado, ten unha visión absolutamente maravillosa dun territorio que agora está invadido por unha aberrante instalación fabril que todos coñecedes, non? E que algún día sairá dai por caso. Ben, os obxectivos do proceso, non? Primeiro, decía antes o de proxectos e procesos. Un proxecto
é algo que serve para cambiar as cousas, non? Se fai un proxecto de restauración dun edificio, pois cambiamos o edificio. Un proceso é algo que serve para transformar a realidade, para transformar a realidade no plano material e no plano tamén espiritual, no plano social, non? Entón, neste sentido, eu prefiro falar de procesos e entendo que se debe traballar máis en procesos que en proxectos, non? En que os proxectos tamén poden ser de utilidade, necesarios. En todo caso, un proceso precisa como un ingrediente fundamental a participación e a dinamización social alrededor desa temática. Neste caso, a historia e o patrimonio dunha parroquia pontevedresa. Pensamos tamén que ao abarcar un territorio delimitado e concreto, como pode ser unha parroquia, pois podemos tamén traballar de alguna maneira en desenvolver unha experiencia que poida servir de referencia, porque existen outras experiencias deste ámbito parroquial e municipal, pero pensamos que aquí estamos dándolle unha amplitude que, en principio, eu non coñezo que se lle dese en outros lugares. En terceiro lugar, considerar o patrimonio nesta dimensión extensa, non? Ademais do que aparece aí tamén o, bueno, que referencia a paisaxe, os elementos naturais. E un último elemento destes objetivos xerais é este cambio na concepción do patrimonio e da relación da comunidade co patrimonio, non? Que deixe de verse como algo bello, antigo, que non ten importancia, que non ten interese, que realmente a comunidade se comprometa o máis posible na súa defensa, promoción e protección, e que pense que é algo útil, rendível, e que pode ter retornos positivos para eles, non? A parte do propio disfrute deses elementos. Neste sentido, acórdome un comentario que escoitei ali no Pindo, que están ali traballando neste proxecto, que vos animo tamén a sumarvos a él, se non estades do Declaración do Monte Pindo, que é un espacio excepcional, creo que comparable coa Serra da Groba, por lo menos, non? Que é un espacio excepcional que están promovendo ali unha serie de colectivos a súa declaración como parque natural, efectivamente. Hai unha manifestación o día 14 para defender esa iniciativa, pasa que volvemos pois o 14 en Pontevedra dentro de poucos. Nos invitamos aí, non? Ben, decía que unha vez que tivemos ali unha reunión por ese proxecto, decían ali unhas persoas do lugar, eses non teñen que facer, non? Eses non teñen que facer. Os que estaban ali reunidos, eran uns 50 ou 60 persoas, algunhas dali, outras de fora, eses non vas ali a reunión, eses non teñen que facer, non? Entón, iso está instalado na sociedade, que traballar ao lado do patrimonio, dos bens culturais, dos bens naturais é algo ocioso, en que non serve para nada, e todas esas cousas. Entón, isto debe ser un eixo, creo que, vertebrador de todo o traballo. Ben, en canto a obxectivos concretos, non? O primeiro, fundamental, é crear identidade. Crear identidade. Identidade local, identidade parroquial, identidade nacional, non? Porque o patrimonio é un elemento fundamental do Estado pola lingua, como dixo Castelao, da identidade colectiva, da identidade nacional galega, non? E se falamos de toponimio, pois tamén temos un elemento aí definitorio, non? Da nosa identidade cultural. Construir comunidade, isto é fundamental, e vai na liña do que dixen antes, polo tanto, potenciar as relacións sociais, non? A política, polo menos así entendemos en Pontevedra, ten que ser unha ferramenta para construir comunidade, para crear cohesión social, para vertebrar, para relacionar, para convivir, non? Por iso, por exemplo, fomos tan agresivos na defensa dos espazos públicos, que ao final ten que ver con patrimonio, porque o patrimonio colectivo, son os bens públicos, non? Cando expulsamos, por decir así, os coches do centro histórico e das zonas máis próximas, estamos defendendo o espazo público, que ten que ser un espazo de relación, de convivencia, para crear tamén cohesión social, relacións sociais, e que ademais eses espazos públicos sexan de todos e non dunha minoría, non? Iso conecta co concepto de equidade, que é outro dos principios fundamentais, non? Deste traballo no ámbito social. A equidade non consiste en gobernar para todos, igual para todos, non? A equidade consiste, ás veces, en tomar decisións que perxudican a algúns, non? Para favorecer a maioría. Por lo tanto, iso de gobernar igual para todos non é un obxectivo democrático, no sentido pleno da palabra, porque ás veces hai que romper, trozar privilexios que teñen as minorías, e por iso houve sectores de Pontevedra que fixeron manifestacións contra
a penalización contra a conversión do espazo de convivencia en espazo público nun espacio privatizado, non? Polos intereses de algún. Eu teño unha teoría ao respecto, penso incluso que había sectores que querían monopolizar ese espazo, non? Que lles parecía mal que outras persoas dos barrios ou das parroquias que fixesen uso dese espacio, que as ruas históricas de Pontevedra estivesen ocupadas pola xente, non? Porque lles parecía, hai 100 anos, 50 anos, ou 70 anos, en Pontevedra, nos paseos andaban por un lado os señoritos e por outro lado a xente humilde, non? En algúns parece que non teñen esa mentalidade na cara. E con isto ten que ver, bueno, eu falei de fraternidade, non? De fraternidade. Por qué? Porque, igual que decía antes o dos sorrisos, se un proxecto consegue que haxa máis fraternidade entre unha comunidade, por exemplo, nunha parroquia, pois eu creo que ese é un objetivo fundamental, non? Porque hai moita xente que está vivindo ali e faltanlle lugares de relación, lugares de reunión, lugares de convivencia por os cambios sociais, socioeconómicos dos últimos tempos. Por lo tanto, na medida que se potencian eses lugares, eses espazos, esas dinámicas, pois estamos creando fraternidade, non nese sentido. Citouse antes un dos programas, dos proxectos ou dos procesos máis característicos da Pontevedra no ámbito sociocultural, non? Dos últimos tempos, a Feira Franca. É a terra da fraternidade, podríamos decir, non? Porque ali relacionase, convive, disfruta, vive no centro histórico, come no centro histórico, xoga no centro histórico, as persoas maiores, os nenos, os medianos, todo o mundo disfruta dese espacio, non? E despois, lógicamente, a felicidade, non? Xa teremos pensar como facer felices as persoas cando elaboramos un proxecto, non? E eu estou convencido de que se agora, por exemplo, el Salcedo, que dicía que era unha parroquia moi dinámica, hai pois 20, 30, 10, 15 ou 50 persoas que están os domingos pola mañá indo a limpar muiños e que son felices, non? Porque despois toman unhas empanadas, toman uns viños, tal. Iso é felicidade, non? Entón, eu creo que hai aí uns materiais nos proxectos e nos procesos de traballo sobre político, non? E cultural que hai que ter en conta, non? E ademais, isto é algo tamén que lles pode ser útil aos veciños e aos veciños da parroquia, crear unha imaxe positiva dese lugar, desa comunidade, non? A través destes proxectos. Neste sentido, por exemplo, hai unha parroquia de Ferrol que ten un proxecto moi interesante que se chama Proxecto Esmelle, que é unha iniciativa dunha asociación de veciños que están restaurando patrimonio, están facendo actividades de dinamización, están na parroquia outras entidades están facendo actividades de promoción turística, deportivas, etc. Curiosamente, vi unha felicitación de Nadal que era unha frase que falaba sobre a felicidade, non? Sobre como se consegue a felicidade non por golpes de fortuna, senón por eses momentos concretos que vivimos cada día e que poden estar alrededor dunha festa, dun elemento do patrimonio, dun espazo público, etc. E por último, xerar desenvolvemento económico, desenvolvemento social, iniciativa económica, emprego, todos estes elementos a menos temos que poñer na balanza dos procesos de dinamización do patrimonio. Realmente, eu creo que o elemento máis complexo deste proceso é intentar implicar a iniciativa privada e a sociedade na propia xestión dos elementos, non? Cos que imos traballar, non? Estamos precisamente, para nós iso é un aspecto fundamental, non só restaurar, sinalizar, poñer en valor, como se di, todos os elementos, senón como implicamos a eses colectivos que son dinámicos e que están preocupados, por menos os seus grupos dirigentes, nese programa de traballo. Ben, o proxecto Salcedo Patrimonio nos próximos anos ten estas liñas de traballo, e, bueno, algunha outra máis, pero estas podemos decir que son as máis salientables, despois falarei de algunha, a creación dun parque ecolóxico, arqueolóxico e etnográfico, a recollida, non? E a divulgación de toda a toponimia da parroquia, a memoria oral, o patrimonio de tradición oral, unha intervención patrimonial no Castro das Croas, un arquivo fotográfico, unha memoria visual da parroquia, un catálogo virtual, un audiovisual, un programa sobre saberes e sabores da parroquia de Salcedo e unha xeira do patrimonio que vai ter lugar en abril do 2012. As que están nesa cor marrón, castaño, son iniciativas que están en marcha neste ano, se van a poñer en marcha neste ano, 2012. Bueno, estas son algunhas das características do proceso, non?
hai un proceso participativo a través da reunión dun Consello Asesor do Patrimonio Histórico que creamos en Pontevedra, no que están representantes de distintos ámbitos, e a través dun Consello de Participación Social que hai en todas as parroquias do Concello, na que están todas as entidades, todas as asociacións. Ben, todos estes aspectos que xa citei antes e que xa non vale a pena parar neles, eu vou comentar brevemente alguna das iniciativas. Unha delas, precisamente na que participa con un papel fundamental o Instituto de Estudos Milloranos, é unha intervención patrimonial no Castro das Croas, que realmente ten unha parte centrada no propio castro e no patrimonio material e no ámbito arqueolóxico, pero queremos tamén que teña unha parte complementaria desta que é un estudo histórico, xeográfico, antropolóxico da área de influencia do castro. Por lo tanto, as historias contadas pola xente que se relacionou con ese lugar e que ainda están vivas, a tradición oral relacionada con o lugar, un traballo que lle queremos encargar a un experto nesta materia, como Buenaventura Aparicio, que ten muchísimas publicacións sobre estas cuestións, e a propia recollida toponímica a través do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra, que é o que está traballando nesta materia, e que, por certo, leva xa moitos anos traballando alrededor da toponimia. Recordo que no ano 2005 fixose un primeiro seminario sobre a toponimia como patrimonio cultural, 2005 en Pontevedra, por parte do Departamento de Normalización Lingüística do Concello, impartido na súa totalidade por Gonzalo Navaza. No 2007 fixose un sobre claves da onomástica galega, no 2011 fixose outro sobre a aplicación da toponimia no ámbito educativo, e agora estamos nestas jornadas que felizmente foron organizadas conjuntamente por os Concellos de Pontevedra e Vigo, o apoio da Universidade, sobre todo o Ourense, e o impulso fundamental do Instituto de Estudos Milloranos, que eu creo que hai que rendir un grande homenaxe por facer todo o que fai. E recordo ademais que estivemos aquí hai cousa de ano e medio, cando foi? Mais, 2 anos. 2 anos, nunha reunión que tiña que ver coa desaparición do proxecto Toponimia de Galicia, precisamente. Aquí os Xelois e outros compañeiros do Instituto de Estudios Milloranos intentábamos convencer de que, dado que estaba pasando isto, que os concellos tiñamos que tomar iniciativa, cousa que non é normal, que sexan os concellos que tiñan que facer isto, porque ten que facer a administración autonómica, porque se non pasa o que pasa, que despois, en fin, non me vou deter nesta cuestión, pero sí recordar que se está traballando no ámbito da toponimia. Outro dos programas deste proceso é unha xeira do patrimonio rural que vai ter lugar o pasado 21 de abril do 2012 en Salcedo, e que, curiosamente, no traballo de investigación sobre este programa descubrimos, con estas cuestións así, estas casualidades, descubrimos que, as xeiras, iban a meter cos milloranos, pero non. Ia decir que non a inventaron os milloranos, ainda que somos que as fan mellor, sin discusión, non estamos de copiar. As xeiras, polo menos así que se coñece, inventaron os seminarios todos galegos, e despois copiaronlas os grupos Ultreia, que creou a Hora das Casas en Noia e que tiveron un éxito fulgurante, que foron controvertidos, porque tiveron aí un enfrentamento co Partido Galeguista, porque, tiña unha orientación que non todo o mundo convencía, e ao final o Partido Galeguista, dirixido por Alexandre Bóveda, decidiron crear a Federación de Mocedades Galeguistas, as Mocedades Galeguistas. Unha das críticas que se facía aos Ultreia era unha certa orientación militarista, e incluso na simboloxía sabedes que utilizaban Risquel, que tiña as súas similitudes con outro símbolo de infausta memoria. Non eran unha organización que traballaba no coñecemento do país, valoraba tamén o exercicio físico e todas estas cuestións de inspiración alemana. A primeira xeira dos Ultreia foi hai exactamente 80 anos na Misión Biolóxica de Galicia en Salcedo, Pontevedra. A Misión Biolóxica de Galicia, que se trasladaba a Santiago no ano 27, que se pon en marcha no 98 en Salcedo, dirixida por Cruz Gallasti e Namuno, que é un dos elementos centrais deste proxecto, precisamente. Ali van os grupos Ultreia na súa primeira xeira na Semana Santa de 1932,
hai exactamente do 21 ao 27 de marzo hai 80 anos, non? Entón é unha maneira tamén de recordar esa xeira, non? Esas xornadas, esas convivencias que fixeron ali durante unha semana coincidindo na misión biolóxica. Ben, hai unha serie de actividades aí e despois o programa principal é do... Bueno, poño isto aquí por se alguén quere asistir, desde logo estades invitados, non? Empezando polo día 7, que hai unha actividade ben interesante. Ben, seguimos. Este parque ecolóxico e arqueolóxico do Val de Comeza Salcedo ten unha serie de elementos, non? Que é un itinerario polo patrimonio cultural e natural da parroquia, cun proceso tamén de divulgación e de dinamización, e que ten unha parte fundamental precisamente no compromiso cidadano, no compromiso social. Aí tedes unha foto desas persoas que están en riba desa ponte do Río dos Gafos, que son a Asociación Vai polo Río. A Asociación Vai polo Río leva 6 ou 7 ou 8 anos traballando na defensa do Río dos Gafos, na limpeza, na conservación, na divulgación, na organización de programas escolares, na restauración de patrimonio, na realización de publicación, entre elas este libro, interesantísimo libro, que se titula Inmateriais do Río dos Gafos, que inclúe a recollida de tradicións, de vendas, de ritos, de cantigas, de refráns, de toponimia tamén, non? Que habría que complementar en todo caso con outro do patrimonio material, pero como eles entenden, o autor entendía que ese xa está máis valorado e máis visible, pois fixeron este traballo sobre esta parte do patrimonio, non? O inmaterial. E unha das xoias que ten este libro é un poema de Xoán Manuel Pintos, o autor, escritor pontevedrés, escritor, xurista, abogado, xuíz, é un dos grandes impulsores do xurrimento literario galego, que publicou o primeiro libro en galego, do xurrimento, a Gaita Gallega, e que ten muitísima obra inédita, entre eles un poema longuísimo que aparece aquí recollido en parte, que se desenvolve no Río dos Gafos, e que conta, bueno, aparecen aí un sinfín de personaxes e de lugares, nomes de lugares, e tamén, temos aquí un pequeno accidente, e tamén Vai polo río. como siga así, ben, digo que nunha parte do poema que se desenvolve nun muiño ao lado do río aparecen máis de 100 nomes de alcumes, de personaxes, homes e mulleres que participan nunha festa, nunha folía que ten lugar nese muiño, non? E polo tanto podría ser tamén un elemento a recuperar a hora de dinamizar ese espazo. Ahora comprou o Concello unha serie de muiños ali por as dificultades económicas, está un pouco paralizado o proxecto de restauración, pero no futuro o ideal sería que se restaurasen estes muiños na parte urbana do río, xa no medio da cidade. Unha parte está soterrado, outra parte está descoberta, e no tramo, no treito da desembocadura, apareceron por desgraza os peiraos, que dá o nome da rúa da Ribeira dos Peiraos, pero desapareceron os peiraos, pero sí que os muiños se conservan. Ben, Vai polo río son esta xente que está aí, e que son a alma deste proceso de recuperación do Río dos Gafos, que é dos espazos, o Val de Comeza, que forma parte deste... Por suposto, temos patrimonio arqueolóxico, estacións de arte rupestre, un castro que este que citei antes, que se pasa por aí a vía romana 19, apareceron 4 miliarios nun tramo de 2 kilómetros, desa vía, desde a Ponte do Couto, na entrada da cidade ata o límite prácticamente da parroquia do Concello de Pontevedra, Salcedo con Vilaboa. Estamos traballando, unha das iniciativas desta xeira é un arquivo da imaxe. Recolleronse pouco máis dun mes por parte dos colectivos, das asociacións, máis de 300 fotografías históricas, e séguese nese proceso. Bueno, temos a sorte de ter ali a principal institución científica galega, histórica, que é a Misión Biolóxica de Galiza, que eu recomendo que visitedes, se tendes ocasión, e se non vinte o día 21, que aí nos visitar. Entre os elementos que temos aí este magnífico hórreo, que se vos fixades foi elevado, foi trasladado e elevado, parece ser, puxeronlle esas pezas para que fose máis alto, cousa un pouco extraña. Bueno, por suposto, hai un conxunto de muiños, hai un solce no todo o río que baixa polo Val de Salcedo, hacia o Río dos Gafos, que chaman Río do Batán, ten outros nomes, como todos os ríos, non? En este caso tamén
Habría que decir que rompe un pouco ese criterio de univocidade que teñen os topónimos. No caso dos hidrónimos, a maior parte dos ríos, todos os ríos teñen distintos nomes ao longo do seu cálculo. O que pasa é que se fixou por unha serie de cuestións, entre eles a cartografía, fixouse como dominante pero neste propio traballo do río dos Gafos, o río en 9 km ten 20 ou 20 tantos nomes, algúns moi actuais, moi modernos, pois o río do Reformatorio, o río da Estación Bella, o río da Estación, na parte urbana sobre todo, non? Casi ninguén lle chama río dos Gafos, curiosamente. Bueno, chámaselle por esa oficialización que se fixo dos hidrónimos, non? Pero non por... Esta asociación Vai polo Río fixo unha actividade verdadeiramente bonita. Fan, por exemplo, tamén un grupo que se chama Os Chisos, que traballan con eles, fan xornadas sobre o toque de campás, de campaneiros, non? E fixeron a recreación, construción dunha, que se chama metocas ou metoucos, medas, non? Distintos nomes segundo os lugares. Os deste lado aí son auténticos. Este foi un día que fixeron unha xornada de construción, de que se grabou nun vídeo, nun documental. De novo Castelao, que debuxou prácticamente todos os cruceiros de Pontevedra, entre eles varios de Salcedo, por lo tanto é outro ingrediente para unha futura ruta a Castelao que queremos facer na parroquia, nunha zona da parroquia. Por suposto, todo ese patrimonio inmaterial que tendes aí mencionado, non? Ben, é un proceso que está en marcha, eu rematando xa, que está en marcha, está comenzando, está nacendo, e esperemos que co tempo vai medrando, vai incorporando outros contidos e vai asustando algúns problemas ou algúns elementos así que poden ser faltos de suficiente definición, non? Bueno, esta imaxe dese peor que a anterior, pero aí aparecen os nomes dos... Bueno, os de atrás son, a maior parte son alumnos, non? Son alumnos de Pontevedra, a maioría. Esta imaxe é do ano... De que ano credes que pode ser? É da época da República, non? Do ano 34. Estaban facendo o que eles chamaban os membros dos seminarios todos galegos, que están aí, son membros dos seminarios todos galegos, o que chamaban excursións científicas de estudo, as xeiras dos seminarios todos galegos, que deron lugar a algunhas publicacións moi relevantes para a historia do noso país, non? Como o propio seminario, que eu creo que é unha das grandes institucións de Galiza, e que ten os seus reconhecimentos, pero debería ter máis, sobre todo a súa historia dramática de desaparición e de aniquilación, non? Hai que ter en conta que 77 membros dos seminarios todos galegos, 77, foron fusilados ou foron desterrados, ou foron enviados ao exilio. Curiosamente, esta foto de 1934, e hai dous membros dos seminarios todos galegos que podían haber estado aquí, que estaban un desterrado en Badajoz e outro desterrado en Cádiz. En ese momento, no 34, hubo unha represión foi un pouco máis tarde o desterro, non? Pero nese momento non desterraron a moita xente, non castigaron por desterrar a moita xente. Bueno, naquela metían na cadea a xente por delitas políticas, desterraban, non? Desterraron, por exemplo, a Alexandre Bóveda a Castelao, que non foi casualidade, non? Que desterraran, que mandasen para ese exilio a Castelao Alexandre Bóveda. Ben, aquí está no centro unha persoa ao lado de Vicente Risco, unha compañía non moi recomendable, pero bueno, ten os seus méritos Vicente Risco, non sei, ten moitos méritos, efectivamente, desde o punto de vista intelectual, ten moitos méritos. Para mí, unha persoa fundamental nese momento a nivel intelectual para explicar que nace os seminarios todos galegos foi unha persoa que morreu moi nova, desgraciadamente, que era profesor de filosofía no Instituto de Pontevedra e que foi o que meteu nesta movida a moitos dos protagonistas do seminario, que era Antonio Losada Diego. Moitos alumnos del foron protagonistas deste... A verdade é que moitos deles tiveron orientación política tamén despois contradictoria. Ben, a persoa que está no medio, este home que realmente foi contarse de faena, porque algúns aquí Antonio Iglesias Vilarelle ia moi elegante para unha xeira así de traballo de exclusión científica de estudo, é Viviano Fernández Osorio Tafal.
bueno, é unha desgracia para este país, posiblemente, que as persoas que fan o ensino medio, o ensino o bacharelato, os que facemos, porque eu tamén fixen o bacharelato e ninguén me dixo que vivía no Río Tajal, fora o primeiro alcalde democrático de Pontevedra, fora un biólogo relevantísimo, destacadísimo, que foi tamén un dos impulsores da misión biolóxica de Galicia, fora un dos máis altos cargos da ONU, e da FAO, concretamente, o máximo responsable da FAO, un diplomático dunha trayectoria brillantísima, porque tivo que marchar tamén por exilio, foi un dos membros do seminario que tiveron que marchar, foi o xefe, comisario xeral do Exército da República, en un determinado momento, na Guerra Civil, e foi un dos protagonistas desta xeira, desta excursión científica de estudo, no DEZA. Realmente as excursións no DEZA fixeron ao longo de varios anos, íase publicar o traballo no ano 36, pero quedou sin publicar. Esta xeira ten outra característica ademais, que foi obxecto dunha grabación cinematográfica por parte dunha produtora pontevedresa que se chamaba Folk, que fixo tamén un documental que non se coñece, que se perdeu, porque foi asaltado. Esta produtora foi creada por os irmáns Barreiro, Enrique e Ramón Barreiro, que eran fotógrafos e cineastas, e fixeron unha grabación desta xeira, que se perdeu tamén, lógicamente, non? Por lo tanto, foi unha experiencia, eu creo que única, e que debería se enmarcar, non? Como un proceso que, desgraciadamente, se truncou no 36, e teríamos que ser capaces de imaginar o que sería o noso país se todo isto tivese continuidade neste momento, que estaba facendo este grupo de persoas que era absolutamente punteiro en Europa en materia de investigación cultural, patrimonial e científica, porque ademais tiñan o Seminario de Estudos Galegos, que conseguiu reunir algo moi chamativo tamén, conseguiu reunir a 3 xeracións, non? nese proxecto, a xeración de Castelao, das Irmandades da Fala, a xeración dos Novos, a xeración do 36, participaron as 3 xeracións nese programa, pois foi realmente algo grandioso que fixeron, non? Ben, aí está tamén Coevillas, está Vicente Risco, está Iglesias Vilarell, está Sebastián González García Paz, está Joaquín Lorenzo, está Xesús Carro. Xesús Carro é un dos curas que aparece aí, o máis novo, e este home, que foi despois franquista, convencido, cando desapareceu non, cando eliminaron os seminarios dos galegos, expoliaron todo o seu arquivo, a súa biblioteca, o seu propuxo ao regime que creasen o Instituto de Estudios del Noroeste de España. Bueno, despois creouse outra cousa, tamén un sucedáneo, pero bueno, desa historia xa non falaremos. Ben, por que cito o Seminario de Estudos Galegos? Pois porque froito do traballo do Seminario de Estudos Galegos fixéronse traballos únicos, xa digo, nese momento en Europa, de absoluta novidade e modernidade, non? O grupo ourensán do seminario, non? Que era o máis volcado na etnografía, Joaquín Lourenzo, Coevillas, propio Risco, fixeron traballos excepcionais, non? Entre eles, este que aparece aquí citado, non sei se se ve un pouco así en liñas xerais, este é o índice do libro, que se titula Parroquia de Velle, Parroquia de Velle, Santa María ou Santa Mariña de Velle, ao lado do Ourense, non? Fixeron outros traballos sobre Caldo Borges de Randín, sobre Castro Calderas, tamén Vicente Risco. Pois ben, se vos fixades o índice de materias deste traballo, que fixeron López Coevillas e Joaquín Lourenzo, é a terra, situación, límites e releve, a vegetación, as vías de comunicación, os lugares, toponimia, por lo tanto, a xente, a historia, a vida material, a vida social, a vida espiritual. Un concepto de historia e de patrimonio absolutamente actual e que conecta co que dixen ao principio, de ver o territorio como un conxunto e ver os bens histórico, patrimoniais, culturais, materiais e materiais como unha totalidade inseparable, non? E por iso é fundamental agora que cando plantexemos proxectos, como citei antes o do Castro das Pruebas, que contemplemos os inmateriais, ou cando fagamos un proxecto que temos pensado fazer en Pontevedra sobre as pontes, por exemplo, contemplemos os inmateriais, os camiños históricos. E xa remato neste libro de Parroquia de Santa María de Santa Mar de Velle, como vedes, chegaron a facer isto, chegaron a facer estes, aquí Lourenzo, Coevillas, estes planos con a localización exacta
de cada un dos lugares. Creo que esta definición, esta escala non la teñen os que fan agora, que facían no proxecto Toponimia de Galicia, non? Ben, aí apareceu un lugar de Casixova, o lugar do campo, o lugar da cima do lugar, a calle grande, o fondo do lugar, a calle pequena, a moreira, as vías de comunicación, que aí non o vedes, non? O campo, a calle grande, os tendellos, o fondo do lugar, a calle pequena, a cima do lugar, a ermida. Isto foi o labor que fixo impresionante, excepcional, os semiários galegos, que desapareceu drásticamente, como foi unha grande perde para Galiza, e que demostra que este país, nos anos 30, estaba a cabeza de Europa nesta materia, e que, por lo tanto, este é un motivo máis que non é suficientes para poner todo o empeño institucional e social no traballo alrededor da toponimia e da dinamización do patrimonio. Moitas gracias. Hai tempo para alguna pregunta ou xa? Sí. Se tedes alguna pregunta, 5 minutinhos. Nadie pregunta nada. Pero quería decir a Luis que o da Sega non o inventamos o bien, pero sabemos de quen o copiamos. No, ademais que eu teño que decir que é un... Bueno, non o dixen antes suficientemente, pero está claro, non? Que a mí parece admirable. Eu creo que se tivésemos que decir unha institución en Galiza que ten máis semellanzas co señor Estudos Galegos na súa propia filosofía, composición e actividade, coas diferenzas no tempo, por suposto, é o Instituto de Estudos Millorarios. Por lo tanto, toda a miña admiración para... Pero que nos Pero que non acaba de o director nada. Bueno, vamos cortar os dedos, Bueno, que vamos a... Bueno, combativos sempre. Somos coñecidos.